Eu son Belén, o meu proxecto chamase Beflecha, son compositora e produtora musical, xunto con Diego temos tamén un selo musical, a Orquestra Discos, levamos moitos anos sacando principalmente artistas galegos e, bueno, somos un espacio tamén un refuxo para a música. Diego, traballo artísticamente co nome de Muesli, son productor e compositor de música electrónica, experimental, e xunto con Belén temos a plataforma Orquestra. Traballo tamén con Belén e a Diana, somos de Redondela os dous e coñecémonos dende toda a vida. Son Diana Toucedo, son cineasta e montadora, tamén productora e moitas cousas máis, docente, etc. Estou aquí con Belén e con Diego neste proxecto porque xa levamos moito tempo colaborando de formas múltiples e agora quixemos traballar dende un lugar como moito máis performativo, instalativo, expandido. Estratos, a pedra sempre estivo aí, é un proxecto multidisciplinar que intentamos traballar dende varios ámbitos, coa música como centro, pero tamén con as artes vivas, visuais, sonoras, a nivel de experimentación e exploración, pero sobre todo algo importante que nos uniu é o traballo da ficción como metodoloxía, e a ficción que vai máis alá na ciencia ficción e tamén na especulación, na fabulación de todos esos mundos futuros aos que nos vamos a ter que confrontar ou pensar neles vindo dun presente e dun pasado que teñen unha cantidade de historias vinculadas ao capitalismo extremo que estamos a vivir, as historias de explotación, de expoliación, pero tamén de contaminación de todos os nosos recursos naturais, animais e incluso xeolóxicos. Bueno, é unha investigación para ver un pouco como nos, estando en estas múltiples crisis, como podemos proxectarnos cara ao futuro. Entón, claro, o tema, unha cosa interesante era ver como os estratos como unha historia da xeoloxía, non como unha historia humana. Entón, claro, eso fai o humano máis pequeno, e, todas estas ideas de o que levamos todos estes anos traballando, levalo un pouco máis ao espacio físico. E a peza o que intenta explorar tamén a nivel espacial é como fabular ou especular neste lugar, neste espazo. Poderemos facer ese exercicio de que poden facer uns arqueólogos do futuro se empezan a escavar e a atopar tecnofósiles, pedras que son plastiglomerados, de tóxicos, de todos esos residuos que hoxe en día estamos a producir no noso presente. Entón, empezamos a idear un pouco con eles dous toda unha narrativa e unha dramaturxia que os pusera non somente como músicos neste laboratorio que temos aquí detrás, incluso tamén a min como experimentadora un pouco visual e tamén intentar atopar cales son esas representacións visuais e sonoras, senón que tamén puideran eles estar en escena e físicamente abordar este persoaxe do arqueólogo do futuro. E para eso, na dramaturxia, colaboramos con dúas persoas, dos artistas que nos encantan, que é Federico Vladimir e Pablo Lilienfeld. O núcleo central da peza é saírse da perspectiva humana, porque é a única maneira para ter unha ética ecolóxica, tens que contemplar todos os elementos que compoñen a natureza como iguais. Entón, era super importante para nós, claro,
poder chegar a ese punto de decir os protagonistas desta peza non son os humanos, non simplemente somos unha especie de mediums ou de traductores mediante a nosa sensibilidade ou estes instrumentos científicos que creamos para isto, non? A través do son, a través da imaxe, o microscopio, o micrófono, etc. Pois como nos permite entender ese idioma que tratan de falar e que axudan a poñernos no noso lugar como especie, non? Cando estábamos traballando na música, sí que notábamos que pedía, como que era necesario pola temática e por todo o contexto destas ideas das que falaba Belén, leválo a un espacio máis físico. O sea, sí que simplemente a nivel musical, o sea, sí que percíbese, pero necesitamos crear este mundo ao redor, este contexto onde todas estas ideas collen unha materialidade diferente. E, bueno, dixemos por que non formar un equipo e que cada un aporta a súa visión, porque aparte temos moita afinidade con estas temáticas. Diana tamén traballou con Anna Haraway, Vincent Desprez, en film, que inclúe a música de Belén. Entón, parecíanos que todos os puntos coincidían, e bueno, o traballo de Pablo de Fede tamén moitas veces vai nesa dirección. Entón, bueno, creíamos que era unha boa equipa para plasmar todas estas ideas e bueno. A nosa participación nas Residencias Paraíso supuxo poder profundizar nestas ideas que estaban aí, pero realmente non tes os medios nin a disponibilidade para poder desenrolar ou profundizar desta maneira. Poder estar nunha residencia tanto tempo dedicándose só a eso que estás a facer, claro, para nós foi unha pasada, porque claro, o nivel de investigación e de profundizar que levas, claro, normalmente no día a día non te permite pararte tanto, entón claro, como eso, realmente sí que sacamos moito traballo adiante. Aquí podemos realmente darlle vida a estas ideas que había moita carga filosófica e teórica e leválo a un mundo real e un mundo físico. Entón creo que, bueno, a verdade é que sempre, se tiveramos unha semana máis seguramente afinaríamos máis, pero estas 3 semanas de residencia a verdade é que foron moi frutíferas.